Marchamos esta semana a Valladolid, a Feira de Interior, Intur. Parece que é unha previa ao Fitur de Madrid e marchamos na maleta con Paco, non? A segunda parte do vídeo que sigue disfrutando da cidade, pero que ademais come e come ben. O que vendemos será ese ecoturismo, además, pero tamén o turismo gastronómico, non? Que entendemos que Pontevedra é unha auténtica potencia, vou dicir, potencia mundial, non? Ao final, as feiras son un escaparate na que non soamente nos ven, senón tamén nos vemos e aprendemos, non? Eso é imprescindible para seguir tendo retorno de turismo. O programa Pontevedra Capital Gastro naceu despois da pandemia, porque queríamos precisamente potenciar a hostelería. Cociñeiros e cociñeiras da cidade, propietarios de restaurantes, que animan a cidadanía con diferentes eventos gastronómicos. Agora mesmo acabamos de pasar a Festa das Cunchas, quedan todavía pendentes un foro de gastronomía e o final da incubadora, do Gastrolab, Ponte de Tapas, obviamente, a partir do 27 de novembro, e continuaremos ao longo do ano 2023 cos mesmos eventos gastronómicos. Que trouxo consigo? Primeiro, facer unha cousa que me parecía importantísima, que era sacar a hostelería á rúa, non? E que a cidadanía vira, disfrutara dese hostelería en directo, que volver a xente á rúa, disfrutara despois desa pandemia terrible e que a hostelería revivira. Queremos que sexa participativo todos os eventos que facemos, todo o que teña que ver con Capital Gastro. Imprescindible que este, como está, o Carlos Oroza, non? E tamén a Universidade, que participa activamente en todos os eventos. Non é unha cidade soamente coñecida e recoñecida pola súa mobilidade, pola súa boa vivencia, vamos a dicir así, pero senón tamén porque se pode comer e se pode disfrutar da boa hostelería da cidade, dos excelentes cociñeiros e cociñeiras con fama internacional.